Hola meus, como estamos? Bom sábado. Pois aquí me tedes outra vez ao volante gravando un clip falando en galego, como é o meu costume. Pois hoxe quería falar dun comentario que de cando en vez me chega sobre como falo galego. Pois algunha xente di: ti falas galego mellor que metade de Galicia, ou ti falas galego mellor que eu. Bueno, non o creo, pero segundo eles é certo. Eu que sei, o segredo do meu éxito, se hai éxito, é que bueno, teño motivación para falar, que encántame a lingua. Por un, teño amigos que son galegos, quero falar con eles na súa lingua, a lingua de seus pais, de seus avós. É algo de respeto, ademais de encantarme a lingua, pois valoro moito a lingua. Entón, a iso, a motivación esa, boto moito esforzo, falo todos os días, sen faltar, dun xeito ou outro. Igual gravando un clip como este clip no coche. Esta vez tiña que facer unha tarefa a visitar ao meu pai. Entón, estou no coche e por que non botar a falar galego? Por que non? Pois é práctica. Así, cada vez que ando no coche ou na pick-up, falando en galego é máis natural. Entón, se queres falar mellor galego, hai que falar, é moito. Buscar amigos con quen falar, senón, se algunha xente sería algo incómodo falar con móvil, como este, pero xa estou moi acostumado. De feito é máis doado ás veces falar con móvil que coa xente de cara a cara. Pero bueno, falar e falar todos os días, así se vai mellorando. Entendo que hai xente que sinte vergoña, que di que, bueno, falo como a xente da aldea ou o que sexa, é non normativo. É que importa? Normativo é normativo, pero se falas como a xente de onde ves, pois moi ben. Falar galego é o máis importante. Seguir falando. Sé que despois de deixar de falar unha lingua, póñese algo oxidado. Pasárame co castelán, que antes xa sabedes que cursei estudos hispánicos, digamos, a filoloxía española na universidade, logo un máster, e pois moitos anos con coñecementos de castelán, pero eu hoxe, para intentar falar en castelán, sería un desastre, porque teño, bueno, tanto esforzo para falar galego que van sair palabras en galego, peor que un castrapo. Entón, de feito, temo perder algo do galego se volvo falar en castelán. É gracioso que cando cheguei a Madrid, despois da conexión da Coruña,
para ir novo a Nova York, pois tiven que pasar polo control. Ia falar en castelán, pero non puiden, que falei en galego. El igual podería falar en inglés, supoño, pero non quería, non tiña ganas de facelo. Entón, falei en galego e entendeume e nada. Foi gracioso porque mirou o pasaporte e el díxome, pois, ti non és de aquí? Non. Non. Bueno, dun xeito, de alma sí, pero de nacionalidade non.